Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Vamos a desenvolver as comisións previas ao pleno de febreiro, este mes de febreiro, e para elo empezamos por orden que está establecido, concretamente ca primeira, que é a Comisión Informativa de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Como primeiro punto no orde do día, o de sempre, pois a aprobación da acta da sesión anterior, que se non hai ninguna alegación entendemos dámola por aprobada. Entendo que queda aprobada. E no segundo punto, que é a mutación de manial obxectiva ou interna do ben inmoble de titularidade provincial emplazado na Rúa Progreso 28, por referencia catastral que consta aí, de afectación ao servicio público administrativo, afectación ao servicio público de cooperación e asistencia ás entidades locais da provincia en materia do ciclo da auga. Ten a palabra a nosa portavoz Patricia Torres. Boa tarde a todos, gracias presidente. Bueno, neste caso, pois, o cambio, neste caso é o edificio antigo do Inorde, que cambiaría o seu uso, a súa afectación, para ser o Centro Intelixente para a Xestión Provincial da Agua, o ACUAU, ou que está relacionado pois, co PERTE da auga, que son fondos europeos que se aprobaron para a nosa provincia, e, ademais, esta posta a disposición deste edificio está dentro dos propios pliegos de cláusulas administrativas da contratación, neste caso, que se fixo a través de Acourense para levar a cabo pois, este bo funcionamento deste servizo que, ademais, como todos sabedes, é importantísimo para a digitalización do ciclo da auga na nosa provincia e que nos vai axudar moitísimo pois, aos concellos para facer pois, todo o control de lecturas e demais, e control sobre todo tamén de pérdidas de auga que é algo que ahora mismo nos penaliza. Nada máis de momento, grazas. Moitas gracias. Democracia, Rosana? Non? Venega? Nada, non sei, a verdade é que fai tempo que preguntáramos un pouco polo uso que estaba previsto para esta instalación, a antiga instalación do Inorde. Bueno, pois, a verdade é que benvido sexa que teña un uso, non? Porque era unha instalación que está bueno, nesta mesma rúa e que efectivamente pois, estaba sin ningún tipo de utilidade, co cual, no seu momento incluso, bueno, chegamos a preguntar por que aquel traslado cara a Correos. Por fin, semella que efectivamente vai ter agora este aproveitamento, un espazo céntrico, ten as súas ventaxes e os seus inconvenientes, porque do que cheguei a entender vais usar incluso para tema de visitas, de accesibilidade, bueno, para que a xente poda coñecer este proxecto, que é un proxecto interesante, tamén así o entendemos e o trasladamos no seu momento, pero bueno, tamén é verdade que para chegar, pois, sobre todo os que vimos de pueblo, pois, temos un pouco máis complicado, non? Para excursións de autobuses e tal, pois, teñen a súa complexidade de acceso, pero bueno, entendemos que é un espacio que sí que dar un uso a un edificio bueno, pues emblemático de Ourense e, polo tanto, pois, a nosa posición vai ser favorable. Vamos, gracias. PSOE. Gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos. O noso voto tamén vai a ser favorable, dende logo, pois, que un edificio que estaba sin uso, que vai a ter ese uso, e, aparte, ainda que sea unha chanza, o Inorde se empeza a desmantelarse. A ver, eu creo que tamén en todo caso, sí que nos parece un proxecto moi interesante, o proxecto do Centro Intelixente para a xestión da auga, que a xestión sí que é certo que dentro deste proxecto parece que quedaron fora bastantes, bueno, unha parte importante dos concellos da provincia, que eu me imagino que pouco a pouco se irán adherindo ou deberían de adherirse, porque, bueno, non sei, o mellor as gestións en moitas aldeas ou en moitos pueblos é máis complicado que se adhiran, pero, bueno, eu creo que todo depende de como se plantexe, porque se se crean comunidades de augas, de gestión de augas nos propios núcleos rurais, perfectamente se podrán adherir, porque como se chama? Os contadores intelixentes podense instalar tamén, as propias comunidades de xestión de augas tamén nos poden instalar, co cual podrían ser beneficiarios. En todo caso, pois o dito, o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias.
Eu entendo que se explicouse cando se lle informou aos alcaldes e alcaldesas sobre o tema, que era sobre instalacións municipais e cando os concellos xestionaban directamente o ciclo da auga, é dicir, incluso cando estaba subcontratada non era así. E por outro lado, invítovos a que veñades por correos de vez en cando, porque igual se vedes como traballa a xente que está en correos, igual parades de dicir o de que hai que desmantelar o Inorde, porque a verdade é que o traballo que se fai nese edificio é encomiable e importante. Moitos fondos europeos están conseguindo para a provincia. Gracias, algunha intervención máis? Non. Sí. Eu, respecto a isto que comentaba Patricia, aos que estábamos concesionados tamén, o que pasa é que só podíamos acceder a unha parte concreta, porque nós temos concesión en Allariz, non? Só podías acceder a unha parte concreta que era o tema de instalación dos contadores intelixentes aos privados. O que non podía ser acceder a outra parte de xestión telemática do que eran os recursos de almacenamento de auga, traídas, etc. Eso sí que era así. Despois outro é algo que, bueno, que en algún momento teremos que abordar, porque hoxe é o momento, é algo que xa temos falado en distintas ocasións, o tema das traídas e a complexidade que ten isto, porque en principio é certo que, bueno, este proxecto está moi ben traído e así o coñecen desde o primeiro momento, porque en este ano teóricamente, xa sabemos que despois as leis, bueno, se cumplen como se cumplen, non? Pero teóricamente xa é obligatoria a instalación dos contadores intelixentes. Evidentemente, vai haber concellos que a ver como afrontan sin ter sin estar integrado neste sistema e despois xa non quero ver eu, efectivamente, as comunidades privadas que en moitos casos pois nin hai contador ou bueno, o contador tal e a ver quen é o que lle pon o cascabel ao gato para cambiar todo eso, non? Entón aí, bueno, vai ser algo que xa digo, ao mellor en algún momento sí que hai que revisar, porque é certo, aí o problema que temos é que como as comunidades de regantes, de traídas de auga, é algo tan propio do país, de Galiza, que non existe por aí adiante, a legislación estatal está artellada para outros modelos, non está para este concreto. Entón, claro, como será trasladado esa legislación xeral a un caso tan concreto como o galego, que é verdad que en todos os concellos seguimos tendo este tipo de instalacións particulares, entre comillas, comunitarias, e que de alguna forma sí que van a ter que adaptarse tamén á legislación, pero bueno, eu creo que vai ser complicado, sin máis. Nada, eu simplemente decir a Patricia que nadie duda da capacidade nin do traballo que fai a xente que está adherida ao Inorde, pero esa xente seguiría estando dentro da Diputación, eso nadie o duda. En todo caso, a raíz do que está comentando Bernardo, nós, por exemplo, temos a concesión de todas as augas, o Concello do Barco ten a concesión de todas as augas, e, sin embargo, logo gestionanas pois, os veciños de. Entón, en todo caso, aí sí que o Concello sí que é o concesionario da auga. Entón, eu me entendo que probablemente podrá estar tamén o día de mañán, aínda que sean eles os que se constituyan nunha comunidade que vai a ser difícil constituílos como tal comunidade, polo que nos contaron a xente experta no tema, pero, bueno, de algún xeito eles van a gestionar, pero o normal é que se lle dé acceso á posibilidade de estar tamén dentro do sistema, se é posible. Nada máis. Sí, eu creo que hai dúas cuestións. Primeiro, o sistema é bastante universal, se non recordo mal, chega a 82 dos 92 concellos. Quedamos únicamente fora, digo quedamos porque tamén quedou fora 10 concellos, e no noso caso hai dúas tipoloxías. Unha é de comunidades de regantes, que lóxicamente están ao marxen da xestión municipal e, por tanto, non entran dentro deste sistema, onde hai, non é o noso caso. No noso caso é precisamente porque temos auga concesionada, e quen ten a obliga de poñer os contadores intelixentes é a empresa concesionaria xunto co concello. E así por contrario. Entón, somos os que hai esa tipoloxía tamén hai, eu digo porque a mí me afecta directamente. Quedamos excluídos non porque nós non temos comunidades de regantes, temos dúas pequeniñas, dous povos de nada, de 20 veciños, pero quedamos excluídos porque por a concesión. E iso é o tema. Vale. Simplemente para aclarar eso. Bueno, pues gracias por o apoio, porque eu creo que é bo e nada máis. Entón, votamos sí. Por favor. Sí. Xa me siga no vos afecta. Vos afecta. Bueno, siguiente punto do orden do día,
Aprobación da actualización e rectificación anual do inventario xeral de bens e dereitos da Diputación Provincial a 31/12/24. Ten a palabra Marta Nova. Bueno, pois boa tarde, isto trátase de actualizar o inventario, está no expediente pois as baixas e as altas e ascende, como vedes aí, a 1.870.715.325 euros con 2 céntimos e as valoracións pois están aí para que as vexades e se tendes algunha dúbida pois as respondemos ou lle preguntamos ao secretario se tedes algunha dúbida. Gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Estamos pendentes de facer un análisis un pouco máis profundo, por ahora a abstención. Moitas gracias. PSOE? O noso vai a ser un voto a favor, é un documento técnico que o único que fai é actualizar valores e actualizar pois, bienes que son propiedade e bienes que foron de algún xeito traspasados a outras entidades. Gracias. Moitas gracias. Votámoslo. Vale. Favor? Además entendo que a reserva de voto. Yo BNG. Vale. Mocións de urxencia non hai. E rogos e preguntas, por escrito non hai ninguna, non sei se hai alguna. Sí. Isto é unha pregunta con respecto a unha instalación de taquillas intelixentes que se está facendo, non sabía se metelo nesta comisión ou noutra por aí diferente. Entón, son unhas taquillas intelixentes que concargan os fondos de Next Generation, esta Diputación acadou, e se están instalando en Allariz, en Xinzo, en Bande e en Carballiño. Son unhas taquillas tipo as de Amazon, unhas taquillas semellantes ás de Amazon, que sirven para que produtores locales poidan deixar ali os seus produtos e interaccionar con Sondo e Norte. Simplemente a cuestión é que o pliego, estuvemos vendo o pliego, está toda a parte técnica, pero logo a parte de software, a parte de gestión, ou a parte de accesibilidade a todo ese sistema, como se fai ou a través de que vía se fai a accesibilidade, claro, e quen pode acceder. Estamos, eu sei que, non sei se Bernardo mellor sabe algo en Allariz, eu sei que en Cantoña sei que é para os produtores locais onde está reformando a estación e entonces é unha modalidade, non? Para que eses produtores que fan aí, pois poden depositar aí e os usuarios recollela. Pero bueno, informámonos máis. Máis que nada a parte esa de software, ou de como se Informámonos accede máis, a app ou que haxa para acceder ao sistema. Eu, se me permitides, porque xa que o Orentino o tema, eu o que solicitaría, porque é certo que, eu non discuto para nada o traballo do Inorde, nin do resto, pero o problema é, neste caso concreto, e noutro que nos surdiu tamén, é que nós como Concello non descoñecíamos que estábamos metidos neste plan, así o podo decir. E cando nos chegou, nos chaman e nos dicen que con moita urxencia temos que ubicar esta instalación. Non sabíamos ni moi ben de que iba, así de claro. E é máis, agora buscamos o espazo, colocouse, e agora non están funcionando. E os comerciantes están nos chamando a nos a ver que é eso e como funciona. Claro, a nosa conselleira de Promoción Económica constame que xa ten contactado para intentar acelerar ese proceso, porque, claro, estamos aí un pouco no medio, deixamos o espacio, non sabemos moi ben que respostar, estamos, non sei se me explico, entonces sí que eso, e que en ulteriores proxectos deste tipo estaría ben, porque hai outro tema que tamén era colocar unha especie de vanos de información que nós xa dixemos que non era posible, porque nós xa temos eso por outra vía, entón, claro, son fondos aí que, ao mellor, con toda a boa intención, se solicitan cara aos concellos, pero que nin tiñamos coñecemento e neste caso, nun dos casos, incluso podemos que decir que non, pero non porque non tal, sino porque realmente non víamos onde facer a instalación, non? Entón, hai un poquinho solicitaría un pouco de coordinación a ese respecto. Solamente por contestar, son dúas cousas diferentes. Unha é esta cuestión en onde se acepta aceptades e non está informado que debese correxir, e a outra moitas veces é que che dan unha cuestión e tú buscas posibles, non? Dancho a financiación e non tes destinatarios, entón tú buscas
posibles destinatarios, imagínome que no caso de Allariz pues sería un destinatario en principio idóneo para esa información, outra cousa que despois non interesa. Pero bueno, son cuestións distintas, esta preguntamos e aclaramos. Sí. Sí, no, simplemente preguntar, porque, bueno, hubo unos cambios moi bruscos, digamos, na página web da institución, donde nos concellos, os usuarios nos volveu un pouco locos para acceder á información e a complexidade, non, sin previo aviso, digamos, os concellos, por lo menos para... No, digo, sí, os concellos non se avisou do cambio da página web e os administrativos, a xente que utiliza, digamos, normalmente o acceso que a página web da Diputación, pois, bueno, se veu dificultades. Nós mesmos tivemos moitísimas dificultades para cando se colgaron a ordenanza, o tema do lixo por descontos para que se publicou. Despois se facer moitas preguntas, incluso ao Servicio de Medio Ambiente, caixe eles mesmos non sabían responder por o mesmo, tivemos moitos atrancos para tal, e incluso había información incompleta e mal colgada. Entón, a pregunta en sí é se xa é versión definitiva, se van facer máis cambios na página web ou xa definitivamente nos vamos a quedar como está ahora. Vamos a ver, a página web cambiouse e informouse na casa onde na Deputación a todas as áreas que se iba a cambiar a página web, porque simplemente é unha actualización da página web como se fai en moitísimos sitios, pero o que é o acceso a distintos procedimentos e demais non ten por que se ver afectado. Se cambiase o entorno e puido haber algún fallo, cando a veces... Sí, hubo nota de prensa, sí. Bueno, isto foi publicado, pero bueno, oye, non é posible que nunha actualización ocurra algún fallo, pero eu entendo que con comunicalo, tomamos nota e mirámolo, pero concretamente por o tema do lixo. No, iso é unha delas, pero eu cheguei un día a mañá ao Concello e as administrativas que, sobre todo o tema de entrar no tema do catastro a través da Diputación de online, estaban en sitios distintos e complicadísimo, complicadísimo para acceder, é dicir, o tema é que se non discuto que na casa esta se haya notificado a distintos departamentos, pero non os concellos que si facemos utilización, digamos, da comunicación que a Diputación. Había feito un previo aviso e un mínimo de información para as empresas. Vamos. A página web cambiouse, fixose unha página web nova precisamente por a petición que había de que era unha página web bella, unha página web difícil de utilizar, e actualizouse, esas foron as instruccións que se lle deron ao Departamento de Transparencia para facer unha página, pois eso, moderna, accesible e demais. Efectivamente, houve un cambio, estaban avisados, houve un cambio, e efectivamente nese cambio pudo haber algún problema, pero precisamente todo o mundo, e é a primeira noticia negativa que temos, e xa leva cerca dun mes funcionando, e entón a primeira noticia negativa que temos que todo o mundo que ve que manexa a páxina, e eu non son un experto e non quero calificar como tal, pero a como máis moderna, intuitiva, é un entorno moito máis fácil, máis asequible, que haxa inercias de que unha persoa, ainda que o entorno fora difícil, este acostumbrado a un determinado camiño e pode utilizala e agora se ve un pouco alterado no primeiro día, pero en general a páxina é moito mellor. Nos simplemente a de sempre, non digo que os cambios sean a mellor, para que se leva un tempo. Nos, na comunicación que tiñamos co Departamento de Medio Ambiente, estamos tempo pendiente de que, bueno, porque hemos falado xa das tasas de lixo, que se iba a fazer unha campaña educativa aos concellos para a reducción dos usuarios, consideramos que se pudo haber feito antes e non tardar tanto nos líticos que todavía chegamos esta semana. Pero eso non é o mismo que a página web, estamos mezclando. Se comenta, estaba contextualizado. Entón, en comunicación directa co Departamento de Medio Ambiente, incluso a propia administración que estaba ali non era capaz de explicarnos como tíamos que acceder, en que punto tíamos que acceder para descargar o formulario.
sea, Pero vamos a ver, Alba, pero a ver, diputado, vamos a ver. A de medio ambiente non ten por que saber o entorno web, pois ten que chamar ou deberían chamar, evidentemente, a transparencia que é a ver, elas teria que saber a súa cousa, pero o da páxina web fana transparencia, faina informática, non a fan a páxina, non a fai o de medio ambiente. si nos pedimos, oye, está colgado o formulario para que os vecinos, algo que non sabemos todos, está colgado o formulario para que os vecinos fagan a notificación do composteiro para poder dar dice. Primeiro dicen que non, despois, cuando se enteramos que sí que está colgado, primeiro dicen que non está colgado. Cuando nos enteramos a través de terceros que está colgado, chamamos ao Departamento de Medio Ambiente. Entonces, sí que está colgado, pero non sabe levarnos ao sitio onde está colgado. Xa o tema, insisto, o puntual, o que non ten que ver unha cousa con outra. É dicir, que coincidan no tempo. Acá a páxina web vale. A páxina vamos a ver, a páxina web é a nova páxina web da Diputación e, por suposto, como calquera páxina web, está sujeta a modificacións de oficio ou a instancia de parte. Quero dicir, se ustedes ven calquera concello, calquera diputado vei que hai algunha cousa que se pode mellorar, por suposto, estamos nesa constante dinámica que é a da páxina web. Pois, oye, pois a mí gusta máis que gusta. Non temos ningún problema. O obxectivo da páxina web é que sea que funcione ben para todos. Non ten outro obxectivo. Así que, se hai algunha máis, precisamente o que se cambiara, porque era unha páxina web, según parte dos usuarios ou xente entendida, que era un entorno antigo, vello e que era pouco tal. E se cambiou nese sentido, non por un capricho, desde logo. E se hai modificamos, vale? Bueno, gracias. Quedaría concluída a cuestión. Vamos coa segunda das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Na mesma constan os seguintes puntos do orde do día, primeiro de sempre, a aprobación da ata anterior, que como sempre, se non hai indicacións darémola por aprobada. No segundo punto, fixación de prezos públicos da edición de libro resultante da 20 edición do Premio Pura Dora Vázquez, editado ao abeiro do Plan Anual de Publicación ano 2023. Ten a palabra a Patricia Torres. 2024, perdón. Gracias. Bueno, pues neste caso, pois trátase de poñerlle un prezo público de venta ao libro gañador, que é o de Antonio Ñáñez Casal, Unha tenda azul cobalto, e a proposta é de 7 euros máis o IBE para 600 exemplares, o que fai unha suma de 3.173,07 euros máis IVA. Nada máis. Perfecto. Deo? Non? Bloque? Non? PSOE non. Vale, pues entonces votamos. A favor? Vale. Unanimidade. Unanimidade. Bueno, segundo, o terceiro punto do orden do día, moción do Grupo Popular relativa á problemática tributaria dos encoros transfronterizos e valoración catastral das centrais hidroeléctricas. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, pois, debido pois, a un tratado internacional que o da Albufeira, os encoros que son transfronterizos ou tributan nun país ou noutro, no caso de Portugal. O que pasa é que sí é verdad que é un tratado que se fixo con carácter internacional, pero os concellos, neste caso, afectados, en este caso no noso territorio, a través do embalse de Lindoso, tanto Lobios como Entrimo, son concellos pois, fortemente afectados, porque, así como os demais, pois, estamos recibindo o que é o BICE, que é o IBI para bens de características especiales, e o IAE, por suposto, desas ocupacións e desas producións. No caso deles non reciben nada, está recibindo todo Portugal por ter simplemente a cabeza o que é, digamos, a infraestructura presa en territorio portugués, e o 90% do territorio está ocupado en España, tanto en Entrimo como en Lobios.
Fixemos uns cálculos así por encima e a verdade é que, obviamente, pues, teñan que ser cálculos lóxicamente con datos de empresa e todo iso, pero polo menos no caso do Vice están deixando dende o ano 92 que se creou o embalse de Lindoso entre os dous concellos case 2 millóns de euros menos de ingresos. Son moitísimos cartos que están deixando de recibir nos nosos territorios, tendo en conta que a ocupación dun embalse na que houbo que trasladar vivendas e deixar a vivendas sumerxidas e facer unhas novas xa foi dun impacto importante en ambos territorios. E despois, no caso do IAE, estamos falando de casi 600.000 euros a repartir entre dos concellos ao ano, é dicir, que son moitos cartos que están perdendo de recibir estes dos municipios e, por tanto, entendemos que, lóxicamente, cambiar un tratado internacional é complicado, pero que houvese unha compensación precisamente a esos territorios era importante. A súa vez, bueno, os municipios que temos embalse, pois tamén é certo que igual que se actualizaron catastralmente pois as vivendas, os negocios e diferentes tipos de edificación, no caso dos embalses non hai ningún tipo de actualización dende hai moitísimos anos e, por tanto, sí que bueno, con carácter retroactivo, pois sí que era importante que se actualizaran porque sí que hai unha ocupación, hai ao final pois unha afectación medioambiental destes e ademais hai unha repercusión económica para quen está aproveitando estes recursos e, polo tanto, importante a todos, sobre todo os concellos que somos rurais, que os incrementaran os costes porque ademais moitas veces os costes destes que digamos que recibimos a través destes embalses teñen que ser incluso repercutidos entre outros municipios e ao final o que recibes tendo en conta a ocupación que ten un embalse e o impacto paisaxístico que hai é moi pequena e debería ser maior pois de cara a favorecer a población con inversións e servizos. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia? No? BNG? Nós, a verdade é que estamos totalmente de acordo, como non podía ser de outro xeito, vamos. Evidentemente, incluso, creo que é unha reflexión moi interesante e con carácter máis xeral que debería de abrirse, non? Porque estamos a falar, bueno, nós o temos manifestado en distintos ámbitos, incluso teño tido alguna oportunidade de debatilo con xente de empresas, que a repercusión que está tendo o aproveitamento das enerxías que se producen nos nosos territorios, estas en concreto, que, bueno, esta xa é máis escandaloso porque é cero, e, lóxicamente, o máis escandaloso que pode haber. Pero estamos a falar en moitísimos casos de aproveitamento eólico, de aproveitamentos hidroeléctricos. Outro día tiña a oportunidade de falar con algunha xente, non? Incluso deses macroproxectos que se están plantexando en Viana do Bolo, en Viñaría de Conso, que moi ben, porque van a ser uns proxectos que durante 5 anos van a dar moita vida, pero despois eso, que percorrido vai ter? Bueno, eu é que son incapaz de comprender, sinceramente o digo, como é posible que non existe unha taxa de beneficio reintegrable inmediatamente ao territorio en base a ese aproveitamento, porque eu cando vexo os de Arabia Saudí, non, está, como é petróleo, está debaixo dos seus pés, evidentemente que non explotan son eles e que non reciben a maior parte dos beneficios son eles, non hai dúbida ninguna. E, sin embargo, aquí, como é o vento e pasa por enriba ou é a auga e transcurre, semella que non podemos ser nosos máximos beneficiarios. E a min non me entra na cabeza, o sea, chámenme vostedes así un pouco cenutio, pode ser, pero que eu non sei, non creo que sea un gen nacionalista, de verdade o digo, neste caso. Eu creo que é un gen de lógica de que o que é noso deberemos de ser moi solidarios, pero empezando pola solidaridade con nós mesmos. E a partir de aí, todos, pois, moi ben, todos de acordo e todos solidarios. E tamén entendo que, efectivamente, o capital se move por intereses e ten que ter un marxe de beneficio. O sea, eso é indiscutible. O que creo que hai que discutir é se todo o beneficio ten que ser para ese capital ou se boa parte dese beneficio ten que quedar no territorio onde se sufren as afeccións. Porque o que tamén creo que é indiscutible que onde hai un encoro xerou unha serie de afeccións, e xa non falo das que xerou no seu momento mandando a xente fora do seu territorio onde estaba, sino incluso o que xerou, o que sigue xerando hoxe, pois polo cambio climático, etc, etc, non? E despois, pois cos eólicos, a xente que lle gusten máis e que lle gusten menos, pero a afección é evidente, é absoluta, non? E non solamente a afección dos eólicos, son as pistas que se xeneran, as liñas de tensión de evacuación que se crean, etc, etc, unha serie de afeccións que evidentemente condicionan a vida dos habitantes do territorio. A partir de aí, eu creo que é un melón que en algún momento haberá que abrir, para abrir en serio, non digo así, bueno, co fondo de compensación, ambiental, pero eso é pecata minuta, o sea, non é
non é o cerne do asunto. Non? Entón, bueno, eu xa digo, estamos totalmente de acordo con este texto que nos trasladan, porque además neste caso, xa digo, é a máxima expresión, porque é aproveitamento cero para os veciños do territorio, pero creo que en algún momento, e nós que ademais somos unha provincia evidentemente exportadora de enerxía que se xera con recursos que temos no noso territorio, creo que temos que ter unha serie de ventaxas comparativas e de que boa parte deses beneficios queden nos veciños e veciñas, porque eso sí que é loitar contra a despoboación do territorio. Non? Se os beneficios quedan aquí, aí é a fórmula real para evitar que a poboación marche. Entón, temos que falar destas cousas en serio e como un problema de país. Xa digo, a nosa postura vai ser, desde logo, apoiar esta moción. Ao mellor temos que facer bueno, intentar facer algún aditamento, pero vamos, que co que a cuestión que se nos traslada hoxe aquí por parte do Partido Popular, estamos totalmente de acordo. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias a usted. PSOE. Gracias, señor presidente. Moi boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, nós estando evidentemente no fondo de acordo en que os povos necesitamos financiamento, eso está clarísimo, vamos a reservar voto porque vamos a estudiar en profundidade todas estas cosas, en un tratado internacional e habendo unha serie de dificultades en todo isto. Gracias. Perfecto. ¿Alguna intervención máis? Non. Non, vale. Pois entonces votamos. Vale. A favor? Os demais entendo que reservan o voto. Moi ben. Mocións de urxencia non hai. Rogos e preguntas hai algún? Non? Por escrito non hai ningún? Non. Bueno, pues damos por terminada esta comisión. Bueno, vamos ca terceira das comisións, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, que está así ten varios puntos aquí, así que o primeiro punto do orden do día é a aprobación, como sempre, se non hai nada queda aprobada, e no segundo punto, a aprobación inicial da modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios Municipais da Diputación Provincial de Ourense para o exercicio 2025. O Cooperou 25 e son as bases reguladoras. Vale, ten a palabra Patricia Torres. Gracias. Bueno, neste caso, como sabedes, son casi 18 millóns de euros que se propoñen para, neste caso, o plan de cooperación. Xa inclúen os cambios que se levaron a cabo no pleno sobre o tema da publicidade e entendo que aquí temos a enmenda do BNG, non? Non é, ou é na seguinte? Se modificaron as bases a proposta de presidente. Sí, pois iso non... En que sentido? Para mejorar algunas cosillas. Se que habéis visto con... Non dixeron eso. A ver, Bueno. a ver, Sí, é que Un momento. Perdón, Un momento. sí. Houve aquí unha confusión de tal Sí. que isto é unha cuestión de leva a Marta. Vale. Bueno, a ver, é simplemente que as bases de execución xa estaban aprobadas anteriormente, claro. Pero unha vez cerrado o plan Cooperou do 2024 e analizado co servicio e vendo os problemas que houbo para a xustificación de algunhas
obras, sobre todo obras ou investimentos que era o máis complicado porque os gasto corrente pois non ten máis ciencia, pois propuxemos dende a presidencia unha serie, bueno, un pouco e sobre todo tamén bueno, pois aconsellados polos técnicos, unha serie de melloras que consideramos que son melloras nas bases para que todos, pois todos os alcaldes e todos os concellos en sí pois teñan máis facilidade para xustificar as inversións que fagan. Entón, así por puntos, o primeiro punto que era a base quinta, aquí era un tema da anualidade. Isto eran de cando se fai obras que son, por exemplo, non? Pois cando algún concello poida solicitar obras que vayan en varias anualidades, porque obviamente se son obras grandes, pois non as podes facer nun ano, non? Pois que se especifique claramente que é a primeira fase, a primeira anualidade ou a segunda, bueno, a que sexa, non? Que quede especificado no que na petición que é o que despois falará Patricia, a aprobación do plan, non? A aprobación do plan consiste en todas as obras que mandamos todos os concellos a Deputación solicitando pois cada parte que lle corresponde, pois a aprobación do plan é o que despois falará Patricia e isto vista o que pasou o ano pasado, pois para aclarar que queden mellor para obras grandes, pois aclarar si son obras en varias anualidades que no texto que solicitamos a obra concreta que diga primeira anualidade, primeira fase, segunda fase. Que agora xa se presentaron, xa van nesta aprobación e cada un de vos se pode transmitir isto, despois podemos facer incluso unha notiña para mandarlle a todos os concellos e que o teñan claro. Se hai algunha obra destas que se vai no plan que leva anualidades, están a tempo para modificala sin ningún problema e acollerse a isto. Por qué? Porque ao ser obras de varias anualidades non hai que entregar, digamos, a acta de recepción, que é o que complicaba nas bases deste ano. Para unha obra grande hai que ter a obra finalizada e entregar a acta de recepción. Cando é unha obra por fases, pois poderíamos entregar unha acta de recepción desa anualidade, non desa fase, pero non a acta de recepción final. Entón, como vemos que hai concellos que levan cantidades importantes e que poden pois licitar obras importantes de varias anualidades, pois quixemos poñer isto para que non haxa problema logo na xustificación. O segundo punto, que era a modificación da base oitava, da utilización dos remanentes. Bueno, isto é que se debe o programa de gasto corrente, pois puxemos unha data para xustificalo. Perdón, para modificalo, isto era para modificalo. Que agora pilloume así para modificalo, sí, non? Claro, hasta o 30 de setembro, porque estábamos vendo que hasta o final de todo estaban os concellos presentando modificacións do plan. Eso é un problema, casi nas últimas xuntas de goberno do ano foron modificacións do plan. Eso é un problema, vale, para aquí, e eu entendo ou entendemos que dende xa hasta o 30 de setembro hai tempo para planificarse e ter en conta que se hai un cambio de algunha obra, imaginadevos, porque non é posible justificala ou para xudicala non se puido o que sea, pois cambio do que é o plan da obra ou do investimento, perdón, ou do gasto corrente que sexa, hasta o 30 de setembro sería a fecha para poder modificar esa obra. En vez de a que tes, pois poñer outra, vale? Non hasta o final de todo, que senón é difícil nos departamentos levala. Despois, a ata de recepción, o que falaba, creo que xa falaba un pouco antes, pois xa o adiantei, que non é necesario, cando se leva unha obra por anualidades, presentar a acta de recepción, obviamente, porque non é unha obra finalizada. Despois, o punto 4, que era modificar a base décima, aquí a xustificación do gasto, non? Pois no caso do gasto corrente ten que ter polo menos executado o 25% e en cambio no programa de investimentos, é dicir, no de obras, hai que ter justificado do que se pediu, a xustificación para que se poida pagar dende aquí tense que ter executada nun 80%. Isto é un cambio con respecto ás anteriores, que era un 25% para gasto corrente e para investimento, e aquí suscitou algún pequeno problema a hora de justificar, e por eso aclaramos que é un 25% para o gasto corrente e un 80% para os investimentos. Despois,
o tema do 100% do anticipo, non? Cando os concellos solicitan o anticipo, solicitades o 100%, nós vamos a poñer aquí o 90%. Por qué? Porque despois o que ocorre é que cando se licitan moitos casos as obras, licítanse por menos cantidade as baixas e despois vos temos que devolver, vos temos que solicitar que nos devolvades o totalidade, a diferencia, non? Entón, para ese motivo, entregamos o 90% do anticipo, que ese 10% pendiente, que obviamente ao final, si é por o total, se integrará sin ningún problema, pero para intentar evitar que non haxa devolucións e que sea farragoso. E eses son os cambios que basicamente o que queremos é que que haxa máis facilidades para executar, por exemplo, obras grandes que se poidan facer por anualidades, que non teñan que estar terminadas. Hai algunha obra do Plan Cooperou, e aquí está Tino por o tema da Mantino, non era Aurentino, confúndome con Tino, o tema do barco, non? Que tamén lle pasou con unha das obras grandes. Entón, para intentar evitar que non haxa problemas, se modifican as bases. De todos modos, miradeas, se tedes algunha dúda, as comentamos sin problema de cara ao pleno, e cualquier dúbida máis concreta, se queredes falar con Marquina ou volo aclare el, pero basicamente é para simplificar aos concellos e despois aquí na casa tamén, e eu creo que non perxudican, que estes cambios favorecen. Gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Non? PSOE? PSOE? Non. Bueno, Perdón. sí. Sí, vamos a ver, eu creo que o que nos plantexan, pois sí que aclara bastante cousas, pero sigue nos quedando no aire esas obras grandes que inicialmente parten dunha anualidade e que pola dificultad que sea da adxudicación se nos van da anualidade ou se nos van do 30 de novembro, se nos van da data que hai límite. Entón, eu creo que habría que buscar a maneira, se é posible, ou mellor habrá que poñer un listón inferior, a partir de aquí se pode estudiar que esas anualidades ou esas obras poidan ter dúas anualidades, ou sea, poidan ser justificadas na anualidade seguinte. Claro, non o sei. Eso, está aquí Begoña, pode explicarlo mellor, pero coas reglas, ca estabilidade, coas reglas fiscais supoñen un problema, porque sería traspasar crédito que se traspasa xa bastante crédito dun ano a outro, porque sabedes que as nominativas todas que se entregaron nas últimas modificacións vais a pasar todo. Eso xa supón que haxa un problema de estabilidade. Hai reglas fiscais que cumprir, ainda por riba o goberno todavía non aprobou nin as inversións sostenibles, nin nada deso, co cual contan todo conta para a estabilidade, co cual, nós este ano, aprobándose as reglas fiscais, consideramos que, dende logo aconsellados pola intervención, que non é posible irnos máis alá desta anualidade. Por eso se fixeron estes cambios. Poder justificar o que teñas executados, sí ou sí, sempre que supere o 80%, e que as obras poidan ir por anualidades. Creo que iso é clave, porque no plan anterior non quedaba claro e suscitaba confusión. Entón, agora vanse a poder facer as obras en varias anualidades e poder justificar cada anualidade. Pois se ves que é unha obra grande, aquí pides primeira fase da obra que sexa. E, eche moito máis fácil poder justificala. Tes posible, podes cambiar hasta o 30 de setembro a obra se ves que non a vas a dar adxudicado, e despois, aínda así, se meteu o de que se poden pagar obras parciales, non a totalidade, sempre que se supere o 80%. Eu creo que, son uns cambios para mellorar e axudar bastante. O de traspasar créditos, Begoña, se queres apuntar tú algunha consideración. Sabemos porque todos estamos sufrindo nos propios concellos. Eu tamén pediría que, na medida do posible, os que tedes, algún contacto por aí no SOE, dunha vez deixen utilizar os remanentes e digan se as inversións vai haber inversións sostenibles ou non, que creo que eso para os concellos é importante. Vale, gracias. Bueno, unha cousa máis? Non? Venga, votamos. Por favor. Resérvanse a... Sí, resérvanos o voto para despois.
punto 3, aprobación inicial do plan de cooperación de obras, aquí sí que o plan de obras e servicios municipais da Diputación Provincial para o exercicio 25, Capero 25. Aquí sí que ten a palabra para Patricia Torres. No, é que no anterior faltaba unha documentación que era esencial, pero bueno, problemas de impresión. Nada, neste caso, bueno, xa tendes a relación das obras, por un lado, do que son os investimentos e dos programas de gasto corrente e amortización de débeda de cada un dos concellos, incluída a entidade de menor de verán, non imos a relatalos porque entonces son moitísimos. E entendemos, bueno, pues que se cumple o porcentaxe que son o 60% en investimento e o 40 mínimo, perdón, o 40 mínimo en investimento. E bueno, entendemos que tamén pois, é autonomía municipal e que cada concello pois, decidiu pois, invertir estes fondos pois, onde mellor consideraron, onde mellor máis necesitaban, e a verdade é que bueno, pois, é unha gran facilidade porque incluso algunha xente pois, decide pois, utilizarlo para amortizar débeda, para pagar luz, para pagar nóminas, e bueno, pois, obviamente pois, é un alivio, sobre todo a principios de ano, xa saber con que contamos. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia? Non. BNG? Totalmente de acordo, é un tema de autonomía municipal, no cual evidentemente entendo que como pleno nos vamos a meter no que cada alcalde quere facer no seu concello, por lo tanto estamos de acordo. Gracias. PSOE? Está todo dito, o noso voto tamén vai ser a favor. Foi a falta un plan destes cada mes. Bueno, pues nada, aquí non hai problema. Así que cada un que distribuya como que. Bueno, pues bueno, aunque fora cada 2 ou 3 meses. Vale. Venga, votos a favor. Vale, este queda aprobado por unanimidade. Bueno, no punto 4 son dación de conta, simplemente 20 cosas. Dación de conta de expropiación forzosa para a execución das obras da senda turística termal entre as localidades de Alvarellos, Vilaza e Balneario de Requeixo. Patricia Torres. Bueno, neste caso, pois houbo dúas reclamacións ou alegacións a este proxecto e foron desestimadas por parte do informe do responsable do negociado de expropiacións e enténdese por lógicamente pois a necesidade de ocupación destos terreos definitivamente e con carácter urxente. Moi ben. Bueno, aquí non hai dación de conta, non? Vale. Siguiente punto, tamén dación de conta, o punto 5, expropiación forzosa para a execución das obras de condicionamento e mellora na OU 0210 Leirado Pontedeva, punto kilométrico 7044 ou 7324 no termo municipal de Pontedeva tamén, Patricia. Bueno, neste caso tamén se declara a utilidade pública neste caso por expropiación forzosa e retíranse, pois exclúense unha serie de predios porque hai un acordo cos propietarios e, por tanto, bueno, pois esta necesidade de ocupación con carácter urxente definida para poder, neste caso, por levar a cabo o proxecto que aí se indica. Moitas gracias. Tamén dada se implementar unha acción de conta, vamos co punto 6, que é a moción do Grupo Socialista para a adopción dun plan de desenvolvemento do sector mineiro na provincia de Ourense. Ten a palabra Tino. Gracias de novo, presidente. Bueno, pois é un tema xa do que se leva falado no plenario desta institución en varias ocasións. A provincia de Ourense ten un notable potencial mineiro, con importantes xacementos minerais, entre eles, a parte dos máis potentes, que son o granito e sobre todo a louxa, o terras raras, que é un tema importante na época que estamos a vivir. Nos entendemos que a minería da provincia atópase infraexplotada en comparación coas súas capacidades reais. Temos tamén potencial, ou eso dicen os expertos, en un material tamén moi importante como é o litio. Vivimos situacións críticas como foi a ilusión que se xerou alrededor da mina de Penouta e logo pois o que deu detrás co seu peche. Polo tanto, nós entendemos que a provincia debería de algún xeito regular ou estudar en profundidade o que realmente temos, e o que propomos é o seguinte, que a Deputación de Ourense adopte un plan provincial para o desenvolvemento do sector mineiro, elaborando un catálogo de recursos mineiros
é dar conta do estado do sector na provincia, establecendo áreas prioritarias e promovendo campañas de atracción e investimento. E segundo, demandar da Xunta de Galicia a posta en marcha de mecanismos de coordinación que permitan a participación de representantes da Deputación de Ourense, dos concellos e dos colectivos afectados por calquera iniciativa, notificando intereses e proxectos de prospección ou explotación mineira dentro dos límites territoriais da provincia. Gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? PSOE? Perdón. Bloque, Bloque Nacionalista Galego. Bloque Nacionalista Galego, BNG. Nada, bueno, pues neste caso, a verdade que eu normalmente solo estar de acordo con o Orentino, e ele sabe, pero neste caso temos as nosas discrepancias. Sí, bueno, por un lado, porque entendemos que non é un tema de competencia da Diputación Provincial, unha cousa que podamos falar aquí deste asunto, que sin dúbida, pues, como que falábamos antes da enerxía, é algo que entendemos tamén trascendental para o desenvolvemento socioeconómico da provincia de Ourense, pero está claro que a responsabilidade nesto está residenciada na propia comunidade autónoma e, polo tanto, a comunidade autónoma meternos nós aí en un minerou temos nós moitas reticencias a que sexa ese un campo no cual incluso a propia Diputación Provincial teña técnicos para poder desenvolver este traballo e ter que andar nós contratando fora persoal para isto, pois tampouco parece que teña moito xeito, cando, insisto, a propia comunidade autónoma ás veces o que queremos é que fai deixación de funcións, porque acaba sendo a Cámara Mineira de Galicia cando debería ser a propia comunidade autónoma que fixera todo ese traballo de prospección e de determinación dos activos mineiros que sin dúbida temos e que despois haberá que valorar como se xestionan, como se traballan e para que. Insisto no para que me parece un punto fundamental, porque falaba agora co compañeiro que teño ao lado que en calquer momento, se falamos de Trabagarras, igual nos aparece Trump por aquí e nos deixa sin territorio, non? Dice que negocia con nós daquela maneira e acabase quedando con todo. Entonces é mellor isto leválo con moita cautela e non levantar a leve. Bueno, xa fora desta pequena chanza moi preocupante, por outro lado, de como está indo o mundo, xa digo, reservaremos o voto agora mesmo, miraremos se facemos algunha aportación, pero de partida sí que discrepamos en que sexa a Diputación a que teña que responsabilizarse dun tema deste caso. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. María del Carmen González. Gracias, presidente. Boa tarde a todos. Pois eu que non só coincidir co BNG, pois podo aceptar parte da súa intervención, non? Imos lle dar unha pensada. Eu casi nunca coincido con Aurentino, ainda que o quero ben. Lendo, eu non sei se quen firmou escribiu e se quen escribiu non firmou. O caso é que lemos a moción, recibimos como boa nova que dá a impresión que pretenden revalorizar a minería e, polo tanto, eso, pois, que levamos loitado muitísimos anos neste senso, é unha alegría, pero despois surxen serias dúdas, non? Entonces, vamos a deixar remover un pouquiño a moción, darlle unha voltiña e reservamos o noso voto para plenario. Moitas gracias. Moitas gracias. Unha intervención. Nada, simplemente decir que esta Diputación está moi implicada no Ourense termal. As augas minerais, se non descoñezco mal o tema, creo que tamén son concesións mineiras. E aí lo dejo. Desde aquí gestionamos o inverso. Alégrome moito que reconozca a implicación do Ourense termal. E o demais, pois, deixarémoslo nunha cuestión de competencias. Bueno, perfecto. Creo que está todo falado. Se nadie quere intervenir a maiores, votamos, vale? Tino,
Atento porque a ver, non podemos equivocar no voto todo, non? Veña, a favor da moción, os demais grupos entendo que nos reservamos o voto, non? Vale, pues queda así. Vale. Mocións de urxencia non hai. E rogos e preguntas eu teño aquí por escrito. Sí, tes algunha máis? Vale. Bueno, nada, a pregunta é bueno, desculpade que non a meteramos hasta hoxe, pero que hasta hoxe era o plazo para a execución da obra, entonces tampouco quixemos adiantarnos, non fora ser o demo que nos deran unha gata sorpresa e se executara, non? Esta obra en concreto xa trouxemos a comisión no seu momento, dentro do Grupo Provincial do BNG, e é un corte na estrada 0102 de Xunqueira da Ambía, Xunqueira Vía ou 0108 ata o polígono de San Cibeao, polas obras de acondicionamento e mellora integral de dita estrada nun tramo que hai entre o que é o núcleo de Xunqueira da Ambía e a ponte que hai sobre o río Arnolla, para aquela xente que conozca o espazo. Bueno, aí xa daquelas adiantábamos que era un problema, porque, bueno, era unha obra que estaba programada con bastante tempo, falaban de 3 meses, era o anuncio de corte, e interrumpía, por exemplo, o transporte escolar incrementando a ruta de máis de 40 minutos todos os días ás 7 da mañá, o cual, bueno, era... desgraciadamente, porque a día de hoxe, despois de pasar estes 3 meses, efectivamente non se rematou esa obra, sigue estando aínda, agora sí que se fixo a excavación, no seu momento hubo un, bueno, sí que seguín esta obra, non? Evidentemente, houve un problema co martelo picador, non estuvo as primeiras semanas traballando, despois é verdad que veu o Nadal, pero, bueno, o problema é que a día de hoxe sigue estando a obra sin rematar, está aínda sin o asfaltado, e despois a obra xerou problemas de inserción con outros espazos, neste caso concreto, o acceso ao cemiterio e o acceso ás piscinas de Xunqueira, non? E, bueno, como indicaba anteriormente, pues, lóxicamente, as incomodidades importantes, tanto para os veciños e veciñas, pero especialmente incluso para o transporte escolar, que eu recoñezo que falei e que desde a Diputación se daban facilidades para que a empresa paralizara a obra momentaneamente cando tiña que pasar o transporte, pero o do transporte por aquelo do seguro, supoño, e que a obra estaba sin rematar, non querían pasar por ese tramo e, polo tanto, non exerceron esa posibilidade que había. Entonces, bueno, de alguna forma é para que se tomen as medidas que se poda para canto antes rematar esta obra, porque, xa digo, levamos 3 meses, xa daquela dixemos que nos parecía un prazo excesivo e aínda estamos agora sin a execución real da mesma, vale? É iso. Sí, pero contesto efectivamente recabamos a información que ao entrar a pregunta esta mañá, o que nos informan é que os accesos están rematados en terra, xa se retomou a obra, e o afirmado, o asfaltado en canto o tempo permita. E respecto á interrupción por parte do transporte escolar, efectivamente, como ben recoñece vostede, permitiuse pasar, eles non quixeron, por a razón que fora, non quixeron pasar, entonces, bueno, pois o mismo, en canto a climatoloxía lo permiten, pois se terminará. O plazo máximo aquí di que un mes estará, o que me din de Vías e Obras, non? En un mes estará rematada o autobús circulando por itinerario habitual, entendo que un mes como máximo. Vale, a resposta que me dan os de Vías e Obras. Vale, ti hai que outras preguntas por escrito. Sí, de fondos de UNESPA, como van quedar cobertos os turnos de garda e tal. Se quere levo... Ten aí, tenes. Eu digo, a primeira, porque se queres argumentar unha cousa, onde se teñen investido os fondos asignados por UNESPA para material de seguridade e extinción nos últimos anos. Isto ven a raíz de que sí que nos trasladaron algunha queixa desde o servizo de bombeiros, non neste caso, desde o Consorcio Provincial, de que había materiais xa no seu momento que non estaban sendo entregados. En algún momento incluso parece que había un problema porque non había
un técnico responsable que asinara incluso a entrega dese material e, por lo tanto, estaban usando un material que xa estaba obsoleto cando parece ser que incluso había material adquirido pola Diputación pero que faltaba asinatura para poder entregar, o cual a verdade é que non ten moito xeito. E despois eles tamén se queixan, bueno, que hai material que precisaría ser renovado e que non teñen claro onde estes fondos de UNESPA, que todos sabemos que por obriga as distintas, bueno, porque habrá moita xente que non o sepa, que por obriga teñen que pagar as aseguradoras destinadas aos servicios de salvamento e emerxencia e que teñen que ser reinvertidos obligatoriamente en materiales para eles. Bueno, esa era un pouco a inquedanza nesa primeira pregunta. Sí, vamos a ver, efectivamente, eses fondos teñen que ser investidos e invístense, e máis que houbera, porque evidentemente a inversión que hai que facer en material non a cubren os fondos do UNESPA, ni moito menos, senón que provén de medios propios. Por lo tanto, a contestación é que efectivamente os fondos do UNESPA se invirten onde teñen que facerse, que é nos 4 parques comarcais, e tamén en capítulos de mantemento, revisións e reparacións varias de equipamento do Consorcio de Incendios de Salvamento de Ourense. O sea que invírtense aí, pero xa digo, tamén que a miña experiencia, sei que esta é unha pequena parte da inversión que se fai no consorcio, así que non hai ninguna dúbida que se invirten aí. Segunda pregunta. Sí, a outra pregunta ten que ver que, bueno, por un lado, pois, darlle os parabéns porque finalmente foi acadado o acordo cos traballadores a nivel salarial e de gardas, etc. Bueno, evidentemente, os traballadores creerían máis, pero é algo que entra dentro do espazo, pero, bueno, finalmente é certo que se achegou a este acordo e, polo tanto, bueno, pues, entendo que é unha boa nova, pero o que nos trasladaban é que agora, incluso co sistema de gardas que teñen e os novos horarios, a temporalización das traballadas que se estableceu, vai ser moi difícil que en moitos casos se acaden os 3 traballadores por turno, non? En moitos casos seguramente vai ser reducir a 2 por turno porque non hai personal. Entón aí do que nos falaban era da posibilidade de establecer unha bolsa de traballo para cubrir tanto baixas como eventualidades deste tipo nas cuales o que hai agora mesmo de traballadores para cubrir o servicio non van a ser capaces de cubrir as horas. E falaban de que en outras provincias xa existe esta bolsa e en concreto na provincia de Ourense non hai esta posibilidade. É o que queríamos trasladar. Respecto desto, efectivamente, a ver, os 3 efectivos están garantizados co personal actual, efectivamente hai unha reducción de horarios, pero tamén hai no acordo hai un aumento de efectivos, claro que non é inmediato, pero un aumento de efectivos de ata 18 membros, co cual, efectivamente, unha contratación importante que entendemos que vai a garantir de sobra que isto se manteña. Por lo tanto, os 3 traballadores, porque aí a segunda e a terceira son moi parecidas, non? A segunda e a terceira efectivamente deberían quedar garantidos con estas contratacións e ademais están están elaboradas as bases para a creación dunha bolsa, que é unha anomalía que non había aquí e que se vai a fazer inmediatamente. Ya o mismo, pues, está a bolsa a cuarta era o mesmo sentido, o sea, no mesmo sentido todo, vale? Antes intentamos dar a resposta, Patricia recabou se queren antes Vale, bueno, isto non é do INORDE, está na área de benestar, é o programa do CROU, que é un programa europeo para o fomento do comercio. Entonces, o que me din dende a área é que estánse instalando. Ainda non se acabou a instalación e unha vez que estén instaladas, pois vanse ceder as taquillas aos concellos ou ás entidades vinculadas ao comercio, bueno, entidades, asociacións de comerciantes, e vaise explicar como funciona, pero en ningún caso de momento está funcionando ningún. Entón, cando rematen de colocar todo, pois se fará a cesión correspondente e tamén se vai a explicar como é o funcionamento para que o podan levar a cabo. E por outro lado, que decías que non se vos informara, dicen que dende o minuto 1 Allariz estaba dentro do proxecto porque as características do territorio e da convocatoria marcaban unha serie de
localidades, e unha delas pois, que cumpría requisitos era a vosa, que se vos informou e que todos os concellos autorizaron e indicaron onde se colocarían precisamente as taquillas. Eso é o que me consta e que está notificado por escrito e contestado por escrito. Así que de momento nada máis. Creo que queda contestada a pregunta en este caso, calquer cousa, pois. Bueno, pois damos por rematada a comisión, felicitando os de Benestar por a súa información e iso facto, estamos online. Venga, comisión cuarta, comisión informativa de políticas sociais. Temos, como sempre, no orden do día, o primeiro punto é a acta anterior, entendo que ok, e no segundo punto, moción do Grupo Socialista para garantir a estabilidade e viabilidade das casas niño da provincia de Ourense. Grupo Socialista, Álvaro Vilar. Boa tarde outra vez. Bueno, hoxe teremos esta moción para poñer un poquinho foco na realidade dos traballadores, maioritariamente traballadoras das casas niño, que tamén podíamos extrapolar as casas do maior, pero bueno, neste caso, porque o funcionamento e as circunstancias son moi similares, pero neste caso teremos das casas niño. Unha idea que se leva anos implantada aquí en Galiza, en Ourense concretamente, temos unha gran presencia de casas niño, prácticamente unha 50 casas niño, que funcionan ben, e fan un servicio que nos consideramos aceitado para o que é a realidade do noso rural e demais. O que sí, é verdade tamén que os traballadores teñen unhas circunstancias particulares que queremos que deben ser melloradas e que deben ser unha garantía, digamos, de que as casas de niños sigan funcionando e teñan unha estabilidade. Nos referimos prácticamente a 4 ou 5 circunstancias. Eles, como ben sabedes, son personal autónomo, é dicir, que ten un contrato, digamos, ca Xunta de Galicia para o funcionamento das mesmas, pero teñen o seu autónomo e, por tanto, cando teñen unha baixa pequena ou baixa de larga duración, pois teñen que recurrir a outro personal contratado, difícil de encontrar moitas veces no rural, porque é dificultoso encontrar para esas institucións e poder seguir garantindo o servicio que están prestando. Por outro lado, eles teñen unha axuda para, en primeiro lugar, fazer o investimento de cando alugan o local ou digamos, poñen en funcionamento o local, pero se se dá a circunstancia de porque por cualquier motivo teñen que cambiar de local ou ben porque o arrendador non lle renova ou porque teñen que buscar outro tipo de local, xa non volven ter esa axuda de 20 e algo mil euros para o condicionamento do local. Por outro lado, temos que ser realistas tamén. Se hai unha fin de actividade en algún momento dado desas traballadoras, pois non teñen unha cobertura social da mesma. Non teñen un paro, non teñen unha cobertura, digamos, que se vexan al lado. E, por último, tamén, non menos importante, que para eles non teñen relación laboral absolutamente ninguna ca Xunta de Galicia. Non teñen, digamos, unha puntuación que lle permita entrar nunha lista de contratación, nunhos concursos, etc. Entonces, que pedimos? Que a Xunta de Galicia lle dé unha voltiña as condicións laborales da xente que leva as casas niño e que mellore e que teña en conta, digamos, todas estas circunstancias que nós traemos hoxe aquí. Entón, o punto de resolución que traemos é instar a Deputación de Ourense, bueno, a presentar a Xunta de Galicia un incremento no financiamento do financiamento e axuda dirixidas a casa niños e que sexa consecuente e caído coa auténtica realidade económica e a necesidade dos e das profesionales que desenvolven un servicio tan crucial no rural da provincia de Ourense. De momento, máis nada. Moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Bueno, boa tarde. Pouco máis que decir, Álvaro. Nós estamos de acordo, posiblemente vos fagamos algunha engárga, pero o corpo da moción estamos totalmente de acordo e nunha das cousas que máis
coincidimos no tema das baixas laborais destas persoas que están ao cuidado das casas niño, porque non ten sustitución e evidentemente repercute económicamente nas súas persoas. Entonces, bueno, pois si estamos totalmente de acordo, nos hoxe reservamos voto porque, bueno, faremos seguramente algunha aportación, se non non vos importa, e nada, estamos a favor, vale? Pero con reserva de voto. Moi ben. Partido Popular, Patricia Torres. Nos imos a facer unha reserva de voto para estudiar con máis profundidade a moción. Moitas gracias. Alguna cousa máis? Non. Vale. Pois entonces votamos, señores. A favor. E os demais grupos entendo que reservamos o voto, sí? Moi ben. Perdón. Punto terceiro. Tamén trátase de outra moción, neste caso do Grupo Popular, relativa ao apoio aos empregados da empresa Faurecia Automotive España, no polígono San Cirao das Viñas ante o seu futuro incerto. Ten a palabra Marta Novoa. Gracias, presidente. Bueno, pois lamentablemente temos que volver a estar falando nun problema dunha empresa relacionada co sector da automoción, dunha empresa auxiliar situada no polígono de San Cibrao das Viñas, Faurecia, bueno, ahora é do grupo Forbia e, bueno, antigua Citroën, que como todos sabedes, pois leva moitos anos instalada e dá traballo a 300 traballadores. 300 traballadores na provincia de Ourense que, pois, igual que o resto, que máis ou menos a industria auxiliar da automoción agrupa uns 2000 traballadores na nosa provincia, pois están a sufrir unha situación incerta porque, bueno, pois hai dous condicionantes, sobre todo, bueno, pois que estamos a vivir sobre o sector da automoción, moitos deles, a maioría ben derivada de normativa, non? De normativa europea, pois en cuanto ao cambio dos vehículos de combustión aos vehículos eléctricos, o que provoca que así como primeira conclusión de que se contraera as ventas de coches, non? As ventas de coches baixaron no último ano, non están pechados os datos anuais, pero sí que os mensuais se iba vendo que de media incluso había meses que baixaban un 20% as ventas de coches, polo tanto, obviamente, se venden menos coches, pois baixa a produción e, polo tanto, pois baixa a mão de obra sí ou sí. E por outro lado, a maiores, pois nese cambio do vehículo de combustión ao vehículo eléctrico se están deixando de producir moitos vehículos que estaban fabricándose nas plantas que temos en Galicia, e neste caso na de Faurecia, que perdeu un contrato dun coche que se estaba, duns salpicadeiros que se estaban facendo dun coche pois de Stellantis, non? Que se sustituiu por outro e que Stellantis adxudicou o novo vehículo e non adxudicou esa peza a este grupo. E entonces aí se abre a segunda problemática, que, bueno, pois temos un cambio estamos ante un cambio importante, non? Que Europa terá que revisar seguramente, porque quizáis eso de darnos tiros nos pés pois é un pouco pois cuestionable, non? Porque ao final pois somos os europeos que vamos á cabeza de todo este de cambio, que é importante, pero quizáis o mellor non pode ser tan estricto, non? E cambiar ese modelo que afecta a toda unha industria que en España pois dá traballo a moitísima xente, non? Temos grandes fabricantes de automóviles. En Galicia se fabrica un de cada 4 coches que se fan en España, entón eu creo que é algo bastante importante. Polo tanto, claro, se facemos ese cambio e a xente pois non sabe nin que vehículo comprar e demais, pois o que provoca é que pois pasen estas cousas. E que pasa? Que ao final, o que estamos vendo é que todo isto que xa nos olvidamos do COVID, do 2020, todo que por que se puxeron en marcha os PERTES, non? Xa pasaron casi 5 anos, pero os PERTES se puxeron para axudar, non, a moitos sectores, entre eles o da industria da automoción, eran os fondos de Europa que viñan para cambiar un pouco a economía e poder relanzar a economía, e se adxudicaban dende Europa os estados con unha certa normativa e flexible, esa normativa que ven de Europa é bastante flexible, podían diseñar os seus PERTES. Aquí se falou noutros momentos do tema dos fondos Next Generation,
bueno, pois váleme para decir que seguimos igual, non? Pois os PERTES non todavía se ve a incidencia non na economía, sino que o peor de todo é que estamos vendo que a incidencia é negativa, porque neste caso se adjudican a Stellantis Vigo casi 30 millóns de euros, se non recordo mal, do PERTE do vehículo eléctrico, e despois vemos que Stellantis Vigo pois subcontrata pezas fora de España. Os fondos Next Generation eran o que así se falaban, os fondos que daba Europa para os Estados. Hombre, non é moi lóxico, non, que se damos eses fondos para España que non queden no propio territorio, non? Entón, o que instamos aquí, aparte de que a empresa manteña o traballo, non, que xa houve un acordo co comité de empresa a semana pasada, tiveron unha reunión xusto cando nos registramos esta moción, un pouquiño nos registramos pola mañá, e o acordo da reunión saliu a mediodía, dun acordo co comité de empresa de 27 despidos para manter a fábrica de cara a 2027-2028, que se non hai pedidos novos, pois vería en serio risco a súa viabilidade. Por eso nós seguimos insistindo a empresa que ten que buscar, non, pois esa alternativa ou eses contratos para poder manter os postos de traballo, unha empresa moi importante que dá moito traballo na nosa provincia e, ademais, ela mesma a outras auxiliares, non? Porque é o que ocorre. Ao final, estas empresas tamén subcontratan e tamén se será un ecosistema ao redor delas. Entón, dá traballo a 300 traballadores, pero ao redor de Faurecia viven moitas máis familias. Entonces, ese é o primeiro punto, e o segundo punto instamos a que o Goberno da Xunta de Galicia, que o Goberno Central, pois dunha vez destine os cartos que veñen de Europa pois a que se empreguen no noso Estado, non? E é que, se víramos que Stellantis adxudicaba pezas pois a plantas de Palencia ou de Zaragoza ou de por aí, bueno, pois ainda poderíamos calar, pero que se vemos que as subcontrata a Marruecos ou a Portugal, pois ou máis alá aínda, pois parece increíble, non? E nos referímonos, eu creo que ao final se poden poñer, son convocatorias que se poden poñer condicións, porque son diseñadas polos estados, e si se poden poñer condicións como a huella de carbono, para que cando se conceden esas axudas ás empresas as reinvirtan con proveedores do propio Estado. Xa non falamos da comunidade, que debería ser, pero bueno, por lo menos Stellantis vai a recibir do PERTE do vehículo eléctrico en España 154 millóns de euros, que, como sigan así, vai a ser destinado pois a Marruecos ou a relanzar as empresas de Marruecos, de Portugal, de China. Ao final, os PERTES van a ser os PERTES dos chinos. Entonces, pareceme un pouco que é unha iniciativa totalmente acaída, que tristemente me parece que non vai a ser a última, porque o sector automoción vai e algún outro, pero a industria da automoción vai a sufrir un cambio como non se relaxen un pouco as directivas e todo o cambio ao vehículo eléctrico. Así que eu creo que deberíamos, polo emprego da nosa provincia, pois votar a favor desta iniciativa, que non di nada raro, porque creo que agora mesmo se están repartindo os cartos dos PERTE e ainda estamos a tempo de poder pois que entren en razón. Así que eu, pola miña parte, espero que votedes a favor e nada máis. Gracias. Gracias. Democracia, non? Non. Venegas. Bueno, estamos de acordo en que hai que atallar un problema importante que é o desemprego en Ourense. Faurecia, bueno, que a antiga Faurecia é un exemplo claro do que estamos a vivir no campo da automoción, é verdad. Hai unha cousa que, aparte desa normativa europea con respecto ao vehículo eléctrico, hai unha cousa que é moi importante, que xa abrimos ese melón cando falamos do tema de Hispamoldes por unha moción que trouxe aquí tamén o Partido Popular e que apoiamos e que debatimos, que é a deslocalización da produción. Eso é o peor que lle pode pasar a calquer campo industrial. E iso é o que está pasando. Entón, ese é un melón que en algún momento temos que atallar de forma moi importante. Eu outro día pensaba, facíame unha reflexión eu mesma, dicía, que coño estamos facendo os políticos en Ourense, na provincia de Ourense, para que non teñamos prácticamente, bueno, non é que non teñamos, pero que pasa cas empresas
en Ourense. As que hai, as que son un pouco fortes, deciden de irse. De alguna maneira, pechar a porta e decir hasta logo. O mellor, o mundo 316 para 314 postos de traballo non son importantes. Para Ourense son importantísimos. Eu vexo que non estamos sobraos de nada de traballo. Entonces digo, algo teremos que ver nós, en xeral, con poder, sin poder, con goberno, oposición, pero algo temos que facer. E desde logo non nos vale simplemente traer unha moción e aprobala. Que sí, que é o que vamos a facer ca moción que presentades. Posiblemente metamos emendas tamén, pero non nos chega. Temos unha mesa pendente dunha moción que presentamos nós e que posiblemente esa mesa tampouco sea suficiente. Temos que facer algo máis, temos que pôr o pé na rúa, temos que pornos de cornos para traer emprego a Ourense e evitar que o emprego que hai neste momento fuxa, porque acabará fuxindo. Entonces, o principal problema é a deslocalización de produción, perdón, coño, encima, é a deslocalización de produción que temos nos sectores que hai aquí. Engancho, ademais da automoción, pois o textil, e dentro de pouco vendrá outro. Entonces, algo temos que facer. O Gallá tuvera unha boliña de cristal que me dixera hai que ir por este camiño. Porque, de verdad, o BNG apoyaría ese camiño. Fora o que fora. Sempre que non cometeremos ningún delito, claro. Pero fora o que fora, de verdad, o sea, temos que loitar por a provincia en serio e pornos en serio co tema do emprego, porque é moi, moi importante. Ahora está Faurecia, pero vendrán outros, porque estamos lo vendo cada día. Pasamos por Tesolar, poderíamos facer unha relación de empresas que foron causando pérdida de emprego en Ourense e cansaríamos de nomear. Entonces, eu de verdad pido desde aquí que fagamos algo, que nos poñamos, que nos quitemos o traxe e que baixemos á rúa, que baixemos ás empresas, que baixemos a pedir, a suplicar, se fai falta, que se instalen empresas en Ourense, para que podamos ter postos de traballo e dignos. Nós temos unha reunión con parte do Comité da Sección Sindical da CIGA e nos decían os traballadores de Faurecia que aínda baixándose a menos do salario mínimo interprofesional, a empresa non subsistía. Coño, eso non o podemos consentir. Non se pode consentir. E é unha precariedade para toda a provincia e vai en detrimento noso. Noso como personas, noso como políticos e que as familias non poden vivir así. Entonces, vamos a centrar. Eu vou a centrar o tiro ahora mismo e estou de acordo ca exposición de Marta, pero vou centrar na exposición no pleno, vou centrar en Faurecia, porque ahora mismo teñen un problema moi, moi, moi grave. Nada máis. Moitas gracias. PSOE? Sí. Sí. Bueno, se nos puxeron encima da mesa dúas problemáticas importantes. Por un lado, se fala BNG da localización da produción e de moitos sectores, e por outro lado a vicepresidenta nos fala de que, bueno, que no corpo da moción se nos fala de incertezas, ela na súa exposición fala de cuestionar o modelo de electrificación. Eu creo que o apoio que temos que facer aos empleados, neste caso o empleo, e que se garanta o empleo, non ten, digamos, máis cuestión que a que se manteña o empleo e o compromiso por parte da dirección, que non hai. Na última reunión extraordinaria non se consensuaron para nada, nin negociado os posibles despidos que pode haber, nin hubo compromiso absolutamente ningún por parte da dirección no mantenimento dos postos de traballo. Dito isto, o noso apoio vai ser a moción, nos vamos a reservar, por suposto, pero creo que o fondo da cuestión non é o que trae o corpo da moción. Si os puntos de resolución, pero non o corpo da moción. Por último, me pregunto se o papel da Xunta de Galicia, que ten competencias en industria e en empleo, vai ser simple e llanamente
reclamar ao Goberno Central. É dicir, a Xunta de Galicia vai estar quieta parada, non vai facer nada proactivamente nas súas competencias que ten en industria e en empleo, e simplemente vai fazer como podemos facer de calquer concello, de calquer portavocía da Diputación, de reclamar ao Goberno Central que faga algo. Bueno, eu creo que a Xunta de Galicia non pode ser un actor pasivo nestas circunstancias. Bueno, debatiremos no plenario, e realmente todo apoio aos postos de traballo, todo apoio aos empleados que teñen, e que, falando con eles, son totalmente pesimistas na garantía do empleo. É dicir, eles non ven mal, ven peor todavía a situación a día de hoxe, porque non hai modelos para producir, non hai modelos en vista, e a dirección, nas últimas reunións que tuvos con eles, na última acta, pois o que non se comprometen absolutamente a nada por parte da empresa, entonces a perspectiva pois é moi negativa. Dito isto, nos debatiremos un pouco máis e nos pronunciaremos máis no pleno, pero, bueno, todo apoio aos empleados e a garantía do empleo. Moitas gracias. Bueno, por empezar por o final, Álvaro, eu non cuestiono o modelo de electrificación, son enxeñeira de profesión, levei temas de energía bastante tempo, teño un máster que estou facendo de enerxía, non cuestiono a velocidade da implementación do modelo de electrificación. E se te informas ben, está a ser cuestionado na propio seno da Unión Europea, está se cuestionando porque está Alemania, está Italia, está España, que teñen un sector de automoción moi potente, e estáse cuestionando a velocidade da implementación do vehículo eléctrico, vale? Entonces, as empresas non se dan reorientado tan rápido como se esperaba, se está vendo. Entonces, eso é algo que non di esta humilde personiña, é algo que se lee e que está na prensa e que se está debatindo no seno da Unión Europea. Por lo tanto, eu só apuntei a eso, a que o mellor hai que cuestionar a velocidade e a capacidade de adaptación das nosas industrias, porque se está vendo que están sufrindo, e o propio tú falas con cualquera que vai a comprar un coche e hoxe, o sabemos todos, non sabe moi ben que coche comprar, e entón o que fai é non comprar, ante a dúbida non compra. E entonces aí está, son datos obxectivos, a caída da venta de vehículos de combustión e de vehículos eléctricos, caeu tamén. Entón, bueno, pois a xente non sabe que comprar, non é algo que eu cuestione, que vamos, son defensora da electrificación, pero unha cousa é a velocidade de implementación dos cambios, que a veces pois hai que poñela en dúbida. E despois, en cuanto a Xunta de Galicia, obviamente, a Xunta de Galicia, non sei se o coñeces, tamén está publicado, eles aprobaron, a Xunta de Galicia aprobou un plan director ata o 2027 do sector do apoio ao sector da automoción, con distintas medidas que van sacando, e está traballando no tema. E eu o que lle pide este grupo ao Goberno Central é que faga o mesmo. O Goberno Central é unha cuestión de Estado, Álvaro, eso, cando chegue, isto non vai a ocurrir solo en Galicia, vai a ocurrir en outras comunidades que tamén teñen empresas potentes do sector da automoción. Por lo tanto, nos, neste caso, se vise que a Xunta de Galicia non tomaba medidas, pois estaría, pero bueno, se tes algunha proposta concreta, pois nos estamos abertos a modificar esta iniciativa sin ningún problema e a falalo. E despois, en cuanto a María do Bloque Nacionalista Galego, eu encantada de que o Bloque se veña non deslocalización e a implementación de empresas no noso territorio, pero de todo tipo de empresas que cumpran a legalidade, por supostísimo. Nós estamos a favor de todas as empresas que cumplan a legalidade, e vostedes non, están en contra das empresas, normalmente, eso é algo que non o digo eu, o din vos, porque agora estábamos falando que outro día se falou da posibilidade de reiniciar o proxecto da mina de Touro Pino, e xa colleron a pancarta, ainda non sei, as tiñan guardadas, e xa sacaron. E xa sacaron outra vez. Por lo tanto, oye, é que non dan tempo, empezase a falar e xa sacan a pancarta. Entón, eu, de verdad, non é un tema, o tema industrial é un tema serio, e hai moitos traballadores en xogo, e as administracións temos que poñer as condicións e ser serias na tramitación dos proxectos, María. Hai que ser, eu creo que hai que ser serios, e entón hai que esperar a ter os informes. E bueno, eso que decía, eu a verdade teño 44 anos e a única empresa, bueno,
É verdade que se foi Citroën e despois veu Valeo, e Valeo se foi e houve aí un cambio, pero desde T-Solar non pecharon empresas así a dolor, o sea, tampouco hai que... abriu T-Solar e pechou no tempo en que eu empecé a miña vida laboral, o sea, a vida de T-Solar foi moi curta e, por sorte, ali se montou outra empresa e hoxe estamos cunha ampliación dun polígono que necesita suelo porque queren vir empresas dun tamaño importante que non teñen suelo para ver. Entonces, bueno, tampouco é decir non se está facendo nada nesta provincia. Nesta provincia se está loitando a pé de rúa todos os días polo emprego industrial. E non collemos a pancarta. E igual ao quitar esa pancarta deixamos de espantar os que veñen aquí a querer invertir, señores do BNG, porque claro, se collemos a mínima un inversor que quere vir aquí e ven unha pancarta xa empezan a... Entón eu digo que todos debemos loitar na mesma medida. E é unha... Todos saímos á rúa a traballar, eu non cuestiono que vostedes non, pero, jolín, é un pouco, pois eso, apoio. Dende aquí apóiase, pero despois pasamos a outros estamentos e non se apoia. Entón, bueno, pois creo que todos debemos unirnos, se queremos sair unidos desde aquí, tamén cos nosos partidos un pouco máis arriba, pois temos que deixar de facer ruido. É unha pequena consideración a eso que vostede di, traemos esta moción porque estamos moi preocupados polo traballo polos traballadores de Faurecia, por todos os traballadores de Faurecia e polo traballo que dá a provincia de Ourense. Así que, obviamente, non teño que decir nin que o primeiro punto é o apoio para que se manteña o traballo e que iso é o máis importante. E toda axuda que pidan as administracións que están na mau do Concello, obviamente está pouca, pero toda axuda que se poida facer desde ali se vai a facer. Así que, nada máis, espero que se tedes aportacións podamos sacar por unanimidade, igual como saliu a Dispamoldes, e bueno, e que salga esta iniciativa co apoio de todos. Gracias. Gracias. Algo máis de o? Non. BNG. A ver, o BNG vai estar sempre a favor das persoas. Sempre a favor das persoas. E sempre a favor do país. Toda empresa que esquilme o noso país, evidentemente nós non nos vamos a pôr de acordo, porque non vamos a tirar por aí. Poño exemplo, Altri. Vamos a estar sempre en contra, porque vai esquilmar o noso país. Entonces, nese sentido, vamos a estar en contra. Ahora, si ustedes me dicen, tiramos por o país, tiramos por o país, sempre cando non se esquilme o país. Porque a mí non me vale de nada crear unha gran empresa, como, por exemplo, se propón, vale, e si derramo todo o demais. Eso non me vale. Ou crear emprego nunha zona que hai casi pleno emprego. Vamos a ser serios. Si esquilman, si os nosos... traen ustedes unha moción sobre os encoros e a repercusión que pode ter sobre o país. Pois é igual. O sea, se a mí non me revirte, non. Vale, pero vámonos a sentar. Non temos problema. Vamos a tirar para adiante. Repito, hai unha mesa que tiña que estar convocada e non está convocada. Entonces, nós mesmos propuxemos esa mesa. Non é para chegar e tomar un café, é para traballar. E para buscar inversión para a provincia de Ourense, que é o que a nós nos toca neste momento. Pero inversión con cabeza. Do resto, tenos ao seu lado cando queiran. Sí, moi breve, presidente. Bueno, a velocidade de implantación do vehículo eléctrico non vai marcar nadie máis que o mercado. E o mercado está marcando. É dicir, nós podemos poñer as trabas todas que queramos do mundo mundial, pero os vehículos eléctricos están entrando, sobre todo do Oriente, e van entrar, e se van entrando. Se non somos capaces de fabricarlos, van seguir entrando. Por outro lado, con todo o resumen que me dixo de que a Xunta de Galicia me dice a Xunta de Galicia está traballando. Perfecto, xa me queda claro. Está traballando. Non sei en que, pero está traballando. Usted me dice por todo o argumentario que a Xunta de Galicia está traballando. Supoño que o Goberno Central non está traballando. Que as axudas e tal. Con respecto ao suelo. O sea, que eu, sinceramente, xa teño ido moito nesta mesa, na mesa máis grande que temos aí arriba, da falta de suelo do polígono de San Cibrao. Pero se ten 1 millón de metros cuadrados en Paderne. Pero se hai 1 millón de metros cuadrados en Paderne, hai outro 1 millón de metros cuadrados en Tabodela. Se, por outro lado... ¿Qué?
Vamos a ver, de que son as competencias de... Home, pois, oye, vamos a ver, nos podemos sair de aquí a ponernos a traballar, a urbanizar, pero, home, pero é que é moi triste que usted me diga, como alcaldesa de San Cibrao, que teñe necesidade de suelo industrial e que a Xunta de Galicia non sexa capaz de poñer suelo industrial. É que é moi triste que me diga eso. É que me está dicindo, por un lado, de que hai empresas que necesitan suelo industrial de gran capacidade de suelo industrial e que teñamos leiras e leiras cheas de silvas e de tosos e a Xunta de Galicia que ten desde fai 15 anos 2 millóns de metros cuadrados expropiados e non sexa capaz de poñer suelo industrial en mar. Por favor, eso non me pode dicir, non me pode dicir. Nada máis. Non iba a contestar, pero si lle podo aclarar o do suelo, porque claro que algo... A ver, vamos a ver. Pero podo estou no meu turno, sí. A ver, o vou falar como alcaldesa agora mismo, porque eu do suelo industrial de Taboadela ou de Paderne non me toca falar. Pero eu digo, no meu concello, estáse a punto de aprobar un proxecto de urbanización de ampliación de suelo. Estamos esperando, sabe por quen? Por un informe da Confederación. O de sempre. O de sempre, pois chámeo. Chámeo. No, mira, Álvaro, a ver, mira, Álvaro, mira, aprobación inicial do proxecto de ampliación de 300.000 metros do polígono de San Cibrao venceu, acabouse, a exposición pública acabou este luns. Está aprobado. Pero hai informes sectoriais, un deles é o da Confederación. Chegou o enésimo informe da Confederación despois de suplicarlle de rodillas ali, xa non queda outra que decirlo así, mandaron un informe de 3 follas onte, solicitando aclaracións. Despois de aprobar o proxecto inicial do plan parcial de velo e mandalo e volver a ir, pois o proxecto de urbanización que xa só dice 4 cousas ali, ainda volven mandar o Concello unha aclaración de 3 follas que estamos analizando, outra vez. Así que, mira, a Xunta de Galicia atópase con moitos problemas de urbanismo e de urbanización por culpa da Confederación, Álvaro. E pregunte por os plan básicos autonómicos, a ver que nos ten parados máis que a Confederación. Entón, hombre, eu, de verdade, é tocar con a Confederación e retrasarse todo 2 anos. Home, mire o da depuradora, outra vez. Estamos ca exposición pública, 2. Entón, a ver, eu que diga eso, que eu podo falar do meu, e vaise a facer esa ampliación en cuanto teñamos os informes. Pero é que a tramitación dun proxecto dese tipo en Galicia topar ca Confederación, pero pásanos a todos. Eu estou esperando por un proxecto 4 anos, levamos no Concello esperando para urbanizar un terreno por culpa de idas e venidas de la Confederación. Entón, Álvaro, isto é culpa un pouco de todos, pero non estamos falando deso agora. Entón, acabamos. O maior proxecto que entrou privado no Concello de Taboadela estuvo parado 2 anos con un informe de turismo. Pois é raro, son un pouco lentos, pero bueno, eu creo que xa non vou a decir aquí da Confederación, que o sabedes todos en petit comité, e sufrídelo todos, así que, veña, nada, gracias, chao. Bueno, vamos a logo a votar sobre a moción. Depois xa debatiremos no pleno, que me imagino que habrá que debatir. Vale. A favor? Porque máis entendo que se reserva un voto. Moi ben. Se mocións de urxencia non hai, arrobos e preguntas? Non. Bueno, estamos por terminar. Vamos coa penúltima das comisións, que é a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Bueno, aquí, como sempre, o primeiro punto de orden do día, acta anterior.
Ok. Segundo punto, aprobación do convenio de cooperación entre a Diputación Provincial de Ourense e os concellos de Cenlle, Punxín e San Amaro para contratar o servicio de explotación e mantemento do suministro de enerxía eléctrica das instalacións de abastecemento en Alta, Razamonde, San Trocado. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, pois é un convenio que está a punto de rematar, entón vais a renovar por un período de 4 anos para os concellos de Cenlle, Punxín e San Amaro. Bueno, entre as cláusulas que se inclúen é a contratar o servizo de explotación da infraestructura cunha empresa especializada, contratar a suministración de enerxía eléctrica e manter correctivamente as instalacións municipais. Neste caso é unha competencia neste caso de colaboración da Diputación, por eso se presta este servicio en colaboración, e tamén son os propios concellos os que asumen nas porcentaxes que se estiman do 40% no caso de Cenlle, o 25% no caso de Punxín, o 35% no caso de San Amaro, os que repercuten, a Diputación repercute ese coste de todos estes servizos aos propios concellos, repercutindo en 100.000 euros no caso de Cenlle, 60.000 no caso de Punxín e 90.000 no caso de San Amaro. Bueno, recordamos que había aquí un tema de abastecemento importante, que houve que facer un bombeo dentro do Miño e, por tanto, bueno, a Diputación daquelas entendeu que era necesaria a colaboración cos concellos nun servicio básico como é o abastecemento e, por suposto, agora damoslle continuidade con este convenio. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Non. Faremos reserva de voto, pero... Vale. Non. Vale. Pois entón votamos. A favor? Os demais, reserva de voto. Vale. Moción de urxencia non hai, logo se preguntas. Tampouco. Terminamos a comisión. Vale. Queda terminada a comisión. Vamos ca última das comisións, a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Concretamente, os puntos de orden do día son, por unha parte, a aprobación da ata da sesión anterior, do 21 de xaneiro. Como sempre, entendo que queda aprobada. E, no punto 2, a moción do BNG para o reforzo da promoción do galego dentro da Deputación de Ourense. Ten a palabra, señor Puga. Bueno, moi boa tarde. Bueno, non cabe dúbida de que a cultura dun país forma parte, ¿no?, do fundamental dese país. A canto máis cultura, maior desenvolvemento económico, isso é obvio. E dentro da cultura, as sociedades que defenden e protexen os seus idiomas son tamén dos máis avanzados, non? E podemos ver incluso dentro da propia Europa, non? E do Estado español.
esta moción que nos traemos está basada non en unha impresión nosa do nacionalismo ou do Bloque Nacionalista Galego, nin tan siquiera nunha visión persoal das tres persoas que formamos parte do grupo provincial, sino que está basado en datos do Consello da Cultura Galega e do Instituto Galego de Estadística, no que se evidencia, a través dun informe do Consello da Cultura Galega, unha preocupante tendencia baixa no uso do noso idioma galego, non? E os datos do Instituto Galego de Estadística, publicados a finais do 23, tamén indican os datos que nos teñen que facer pensar que ou facemos algo ou, por desgracia, o noso idioma tende a desaparición. Nos enmarcamos a necesidade de defensa do idioma galego, que eu creo que en eso imos coincidir todas as persoas que formamos parte desta corporación, pero enmarcámoslo nun esforzo que centramos na necesidade de desenvolver os procesos de normalización lingüística a través dos servizos de normalización lingüística, non? Porque estos que foron creados alá por os anos 80 acabaron tendendo a convertirse, eso ocurre tamén aquí en esta Diputación Provincial, en unhos servizos máis que nada pois ou ben de traducción ou ben de corrección, non? O que decimos é que esos servizos de normalización lingüística, sobre todo tendo en conta estes datos recentes, teñen que ir un pouco máis alá. Bueno, máis alá da exposición que facemos para que sirven estes servizos de normalización lingüística, o que plantexamos é unha serie de acordos. Poñemos aquí tamén a cifra do que nós acabamos vendo nos propios orzamentos da Deputación, do que é o Servicio de Promoción do Galego, que acaban sendo 100 e poucos mil euros, pero incluso hai unha plaza vacante, por lo tanto, pode andar por os 50 ou 60 mil euros o que investimos desde a Diputación Provincial no tema da promoción do galego. E xa digo, boa parte do traballo que se fai en ese servicio é máis que nada de corrección e de traducción, non? Bueno, pois nos plantexamos a necesidade que desde esta Deputación Provincial se cree un programa de cooperación cos concellos. Bueno, na práctica ven a ser que se dote de orzamento aqueles concellos que voluntariamente o queiran, non? De entre 5.000 e 20.000 habitantes, ou, no caso dos que teñen menos de 5.000 habitantes, que podan asociarse, hasta chegar á cantidad de 5.000 habitantes, para que se colabore. Nos poñemos unha cuantía, que non ten por que ser esa, non? De aportar 20.000 euros anuais a cada un deses servicios de normalización lingüística, para que realmente eses servicios de normalización lingüística fagan eso, o fomento do uso do galego. Non solamente labores de corrección, sino de fomento do uso do galego. E a maiores tamén pedimos que eses servicios de normalización lingüística sexan os encargados de planificar esas accións de fomento, que desde a Diputación haxa un servizo que permita planificar a medio prazo ese servicio, ou digo, ese fomento do uso do galego. E ao mesmo tempo, poñer en marcha medidas e accións propias da Diputación nas áreas, non? En base a criterios de dirixir que o fomento do galego sexa premiado, por decirlo así, a hora de asinar convenios, de concesionar servicios, de conceder subvencións, facer unhas actividades, unha serie de actividades e de políticas proactivas de cara ao idioma galego, non? Bueno, esa é a nosa proposta, evidentemente suxeta e aberta, por suposto, a que se nos poda plantexar melloras, pero que teñenos que levantar alarma a situación realmente do idioma na parte que nos corresponda como administración pública, intentar ser proactivos na defensa dele, non? Bueno, esa é a intención e a idea da nosa moción, e ustedes dirán. Moi ben, moitas gracias. Democracia, non? PSOE? Sí, nos esta moción, bueno, vamos a dar unha voltiña. Co BNG, a verdad, moitas veces non me acaba de quedar claro cando son competencias da Diputación e cando non son competencias nosas, o sea, porque a non nos rechazan antes unha moción porque non son a competencia, digamos, da Diputación, e esta, bueno, pois, creo que sí. Este sí que é. Este sí que é competencia. Pois, bueno, trataremos entonces competencialmente. Competencialmente. Sí, sí, no. Entonces, no, de todas formas,
vamos a tratar co cariño debido e non vamos a manifestar no pleno a nosa postura ao mesmo. O día Vamos 14, de normalización. o día 14 está reciente aí, no 14 de O febreiro. día 14 de febreiro. Despois do 14. Amor, odio. Vamos, César. Vale. Yo galego. Bueno, unha cousa máis, non? Non. Vale, pois entonces votamos, é verdad. Ai, mostra. Xa votar a favor. Casi me convencestes. Reserva os demais reservamos. Vale, e moción de urxencia non hai, algún rogo ou pregunta? Non? Pois entonces finalizamos as comisións. Vale, dígame. Teño unha pregunta, presidente. Sí. Sí. Recentemente se fixo un contrato menor que se adxudicou a Viajes Halcón e o servicio concreto figura Axencia de Viaxes por desplazamento da Escola Provincial de Danza da Diputación Provincial de Ourense ao Ecuador por un montante de 24.180. Eu estive intentando ver o motivo desa viaxe, dese gasto, non o atopei, non sei, supoño que explicación terá, pois pedila, non sei. Sí, bueno, a ver, aquí isto está contratado de fai uns días, vamos. Habitualmente a escola, a ver, No, pero a ver, si se fai, claro, efectivamente, si se fai unha contratación dunha viaxe será para algo, non? sí, Bueno, pero pois é o que queremos saber, para que van? Vamos a ver, contéstolle, vamos a ver. É que eu pensei que era outra cousa. Vamos a Entón ver, hai máis? habitualmente, non hai máis? Non hai máis. Non busque porque sempre estamos na mesma, entonces ao final pois sempre estamos na mesma, sempre chegamos ao mesmo punto. Pero bueno, sigan na mesma. A ver, vamos a ver, hai unha tradición porque me indican, eu creo que é a caída, que é que a Real Banda de Gaitas pois non ten evidentemente soldo, utilizámola todo o mundo e todo o mundo a queremos os nosos actos e todo o mundo nos la reclaman e todo o mundo tal. Entonces, os rapaces que lógicamente a xente que participa aí, pero fundamentalmente os nenos que están aí, pois dáselle sempre ao ano un, entre comillas, premio, non? Que é normalmente un viaxe con motivo dunha invitación, algún festival, que é o caso, non? Algúnha participación non van de vacacións, van a participar en algún evento e pois, o premio é poderlle pagar o viaxe. E normalmente fan a proposta, e neste caso, eu non tiña o detalle concreto, pero neste caso o detalle concreto, sabes? Non é a Real Banda de Gaitas. Sí. Bueno, a escola de danza, vale, a escola, bueno, eso tamén o mismo, que é a mesma dinámica, non? A mesma dinámica. Non se lle dan nada e tal, entón, bueno, pois piden, neste caso, efectivamente, pois a escola deso. Nada máis, non hai outra cousa. Piden, propoñen iles, nos entendemos que ha caído e se fai, nada máis. Non sei, é un festival, eu creo que é un festival, pero bueno, contestamos rio concretamente o que é, pero non sei exactamente o que... Vale, ahora sí. A ver. Pois entonces quedan terminadas as comisións.